Conscientes da súa importancia como a ecosistema único no mundo, ademais de sustento directo e indirecto para miles de familias, o BNG levará ao Parlamento galego o actual deterioro e a merma productiva que afecta a ría de Arousa. Os nacionalistas recollen así o malestar do sector por esta situación, botando man dos propios datos da Plataforma Tecnolóxica da Pesca da Consellería do Mar, poñen o foco das súas queixas no descenso productivo dos últimos anos. Hai un acusado descenso de todas as especies, da igual que falemos de ameixa fina, de camarón, de ameixa babosa, de berberecho, un descenso acusado de todas as especies, pero por citar así un dos datos máis chamativos é que agora mesmo estáse recollendo menos de un 25% do que se recollía hai 20 anos, non? Estou falando en berberecho en concreto, non? Aquí non hai moito, falo apenas uns meses, houbo un máis dos múltiples verquidos e aparecían nestas rochas pois milleiros de peixes mortos por unha contaminación que supostamente viña augas arriba do río Ulla, non? E produciu pois unha mortandade en toda a comarca que chegou tamén aos medios de comunicación e a través das redes, non? É unha máis das moitas que se dan, ás veces non se detectan como foi esta, que foi visualmente máis impactante, pero que sí que son unha mostra de que son necesarias medidas. Por esta razón, dende o BNG insisten na necesidade de que o goberno galego acometa un plan de xeito urxente, en consenso co sector, que poña fin dunha vez a esta situación de declive. Que debe elaborar xunto cos seus centros propios de investigación, coas universidades galegas, coas entidades ecoloxistas e, evidentemente, co sector pesqueiro, marisqueiro e miticultor, un plan de actuación que free, cando menos, xa non estamos propoñendo que se solucione inmediatamente, porque entendemos que non vai poder ser así, pero que free, cando menos, o declive actual que está habendo na ría de Arousa e que se establezan medidas que vayan encamiñadas á recuperación medioambiental e, polo tanto, á recuperación productiva da ría. O BNG preocúpalle tamén que esa merma da productividade marisqueira está a provocar que outros países, como é o caso de Portugal, están a desbancar a Galicia como a principal provedor de bivalvos nos mercados, algo que a todo e agora non se producía.